Os últimos estudos indican que as mulleres dispoñen de menos tempo de ocio debido á fenda de xénero, sobre todo no caso das mulleres que son nais. Son as nais as que asumen unha maior responsabilidade de crianza. O esforzo emocional dos coidados constantes segue a ser invisible, pero imprescindible para o sostén da vida. A OMS sitúa a España como un dos 10 países máis sedentarios e incide en que as mulleres dedicamos menos tempo ao deporte debido a razóns socioculturais, acarreando riscos para a saúde como sobrepeso, enfermidades cardiovasculares ou mesmo depresión. A xuventude e os menores precisan de referentes familiares implicados na práctica deportiva e coidado da saúde. A maioría das mulleres afirman que non teñen tempo, pero agora é o momento. O deporte é unha ferramenta de empoderamento feminino. Queremos construir espazos onde as mulleres non teñan que cumprir as expectativas sociais e o deporte deixe de ser unha actividade de dominio masculino. Nos 7 concellos da comarca de Verín ofrecemos talleres gratuítos para a práctica deportiva, faladoiros feministas, formación e outras iniciativas para a promoción da saúde. Achegamos as actividades ao rural da contorna durante os meses do verán. Consulta na web do CIN todas as actividades e como acceder ás mesmas. Outras iniciativas. No CIN ofrecemos atención social, legal, psicolóxica e orientación laboral. Atendemos casos de violencia de xénero, persoas adultas e menores. Servizo anónimo, gratuíto e confidencial. Mira o que facemos na nosa web e en redes sociais.